algúns deles viñeron os nenos máis pequenos, ahora veñen os nenos máis grandes. Primeiro tocamos un paso doble chamado popularmente Los Cabezudos, de outra maneira Pampónigas, e agora vamos tocar Rumba dos 5 mariñeiros. Hoxe temos unha colaboración especial, Blas, gracias Blas. Así, tócate. Gracias, pasou Rumba dos 5 mariñeiros.